Dende esta mañá xa loce en varios puntos de Ribeira o distintivo de compromiso coa calidade turística, concretamente na Praia de Coroso, na Oficina de Información Turística do Malecón e no Museo de Artes do Gravado a estampa digital. Ten unha vixencia de 2 anos, aínda que está suxeito a unha avaliación anual para garantir o cumprimento dos requisitos. Tanto na praia de Coroso como no Museo do Gravado como na Oficina Municipal de Turismo é un certificado turístico que pon en valor o servicio prestado polas nosas oficinas que está prestado polo SICTUR que vai levar a cabo en Ribeira durante 2 anos. Este servicio ten unhas análisis anuales para poder permitir que esta certificación se manteña no Concello de Ribeira. Ademais de proporcionar un sistema de xestión de calidade integral do destino turístico, este distintivo recoñece o esforzo pola posta en valor dos recursos turísticos a través de todos os axentes implicados.